Analizamos agora a actualidade do Racing Club de Ferrol, que recibirá na Malata o sábado a 7 da tarde o San Fernando, despois de non poder completar a pasada semana ese partido fronte ao Córdoba polo esvaecemento de Gudel, o xogador do equipo andaluz, que hoxe comunicaba que incluso a intención do xogador é a de poder regresar algún día aos terreos de xogo unha vez superada esa crise, eses problemas que fixeron que tivese que ser evacuado, que non se pudese rematar o partido do Racing Club de Ferrol fronte ao Córdoba. Felizmente o xogador evoluciona positivamente e incluso poderá en algún momento regresar aos terreos de xogo. Toca pensar en positivo, toca pensar, mentras aínda non se confirma a data dese partido fronte ao Córdoba, de cando se reanudará ese partido, toca pensar no enfrontamento contra o San Fernando e nunha Malata que seguramente vai ter un ambientazo na bancada. O equipo departamental buscará manter a boa xeira de resultados. Para analizar ese partido conversamos co Pichichi do conxunto departamental, con Manu Justo. Hola Manu, que tal? Moi boas noites. Hola, que tal? Moi boas noites. Falaba eu de Gudel, que hoxe o Córdoba anunciaba que despois de evolucionar positivamente, que será sometido a alguna intervención e que a idea do xogador é poder regresar algún día aos terreos de xogo, vai a susto, non? Menos mal que rematou pois niso, nun susto, e que a evolución do xogador foi positiva e que se recupera paseniñamente, pero vai a susto o que se levou outro día no Arcángel. Sí, a verdade é que foi un susto para todos, pero bueno, importante que saiu a noticia de que todo está ben, que incluso pode chegar a volver a xogar, é a mellor noticia que se pode dar. É un alivio, non? Supoño que co paso das horas para vos tamén era un alivio ir vendo que a situación que se ia normalizando e que o xogador ia evolucionando positivamente. Sí, por suposto, al final hablamos de unha vida dun ser humano, dun compañeiro, e todos moi nerviosos no terreo de xogo cando aconteceu. O importante é que as noticias son todas positivas e todo quedou en un bo susto. Agora toca pensar en positivo, toca o San Fernando, que é un equipo, vos chegades nun bon momento, pero estaba vendo os datos do San Fernando, ven de golear o Talavera 5-1 en os últimos 7 partidos, só caeu ante Unionistas, empatou, por exemplo, contra o Celta B e derrotou o Castela, tamén un equipo que está nesa parte media baixa da táboa, pero que chega nun bon momento este encontro da Malata. Sí, correcto, está nun bo momento de forma onde ten moi bons xogadores, veñen facendo as cousas con máis regularidade, va a ser un partido moi complicado como todos, e nada, tenemos que intentar seguir sendo nosotros mesmos e hacer un bo partido para levarnos os 3 puntos. Vosotros que tamén estades, non sei se no mellor momento da temporada, pero sí nun gran momento, non? O equipo está agora rozando, non sei se a excelencia, pero case, con moi bons resultados, e creo incluso, Manu, que con moi boas sensacións sobre o terreo de xogo, tanto na faceta defensiva como na faceta ofensiva, e xogue quen xogue. Sí, a verdade é que estamos levando un nivel de competición moi bo, tanto grupal como individualmente, eu creo, porque xa se ve nas últimas jornadas que pode xogar calquera compañeiro que está a un nivel óptimo para competir, e esa é a línea a seguir. Al final, se queremos estar arriba, se queremos pelear por o máis alto, temos que como dices ti, estar en la perfección ou casi conseguila. Se queredes pelexar, pois seguramente con 11, 13 xogadores non chega. Non é importante que coas ausencias que hai, que coas baixas que tuvo o equipo, que todos aqueles xogadores que entran de suplentes ou que teñen menos minutos, pero cando teñen a súa oportunidade, que tamén logren render a un altísimo nivel, non? Sí, por suposto, al final o equipo se engloba por moito máis que os xogadores que os 11 que saen de inicio, e moitas veces, por non decir moitos partidos, la importancia para a vitoria lo dan os xogadores que saen de revulsivos.
Ti esdes unha xeira un pouco máis irregular na metade do campeonato. Que mellorou no equipo para retomar de novo esa liña de regularidade na victoria que estades mantendo estes últimos meses? Bueno, pues todo viene do traballo que venimos facendo dende a primeira xornada da Liga, e ese o traballo a intentar conseguir a mejora continua cada semana nos entrenos, y yo creo que es lo que está repercutiendo a nivel grupal en la competición. Ve la clasificación ahora que tedes un partido menos, influe, porque a estas alturas outro día non gañou o Alcorcón, non se distancia moito, pero psicolóxicamente non sei se influe verse cun partido menos e ver que si gañarades ese partido estaríades metidos moi arriba. Sí, ao final se gañas ese partido é un punto de inflexión moi bo, pero bueno, nós temos que estar concentrados no sábado próximo contra o San Fernando, que es lo importante, ir partido a partido e intentar conseguir los 3 puntos. Y luego, pues cuando llegue el momento de jugar el partido aplazado, pues es una boa jornada donde tenemos que intentar sumar los 3 puntos, porque solo sumamos nos. Que partido esperas fronte ao San Fernando? Pues un partido moi complicado, como te dicía, porque ao final é un equipo que ten moi bons xogadores, que ven unha liña ascendente, unha boa dinámica, e ao final ahora mismo todos os equipos non estamos xogando cousas, é importante la competición y salir metidos y concentrados para poder conseguir los 3 puntos. O Racing está facendo unha aposta porque haxa moita xente na Malata, porque se superan 6.000 espectadores, os 6.000 xareiros, é moi importante, non? Que a afección neste trito de temporada, no que queda por diante, pois que este co equipo, porque o equipo está respondendo e porque hai unha oportunidade moi bonita de loitar ou ben polo ascenso directo ou senón polo ascenso a través do playoff. Sí, está claro, al final es una sensación muy bonita, tanto como ambiente de fútbol vivido, como por ejemplo, para mí, tema personal, que estén con nosotros, que nos ayuden, nos animen. Eso te da un aliento más para competir y hacer un buen partido. Quedamos 5 partidos na casa, cos 15 puntos, posto de playoff estaría case garantido. Son moi importantes, non? Na Malata non se poden escapar puntos, e a partir de aí, co que se sume fora, seguramente Manu estará aí a opción de loitar polo ascenso directo ou de loitar por ascender a través do playoff, non? Sí, correcto. Yo creo que tenemos que seguir siendo fuertes y seguir en esta línea na nosa casa na Malata, seguir consiguiendo victorias, e logo pois as saídas que son máis complicadas normalmente, pois intentar llevar la regularidade posible e intentar conseguir os máximos puntos posibles. Pero está claro que al final depende moito de ser fiable na casa, como creo que estamos facendo, e seguir facendo iso para seguir na mesma liña. Tamén tedes 3 choques directos entre equipos da parte alta da táboa: Deportivo, o aprazado fronte ao Córdoba, e pechades co Celta B. Ademais, nesa xornada contra o Depor, na que xogades contra o Depor, creo que hai enfrontamentos entre os 6 primeiros de maneira directa. Esa vai ser clave, non? Sí, é unha moi bonita xornada, porque, como dices, tíos, actualmente equipos que estamos arriba nos enfrentamos entre sí justo en la mesma jornada. Vai ser unha especie de mini playoff, non? A un partido. Que va a ser unha jornada onde o que pode ir segundo pode acabar quinto, e o que va quinto pode acabar incluso primeiro, depende como se den os resultados, a saber. No aspecto individual, Manu, con ganas de loitar polo Pichichi, non estás demasiado lonxe, Rodri e Arribas, ou ti neso tampouco queres pensar, seguro que o cambias polo ascenso do equipo, non? Sí, por suposto, eu cambio ao ascenso primeiro, sen dúbida. Pero, bueno, son datos que poden chegar a darse, porque non? Sempre hai que ser ambicioso, como digo muchas veces, e hai que pelear e intentar meter os máximos goles posibles para sobre todo axudar o equipo, incluso para o ascenso, que é importante, pero logo a nivel individual persoal, yo creo que tamén é un buen reto.
Manu, pois que haxa sorte primeiro esta fin de semana, que sumedes 3 puntos fronte ao San Fernando, que haxa ambientazo na Malata, e que vexamos o Racing o máis arriba posible. Unha forte aperta, moitísimas grazas, boa noite. Vale, muchísimas gracias, outra aperta. Buenas noites.